muller desempeña un papel moi importante en toda a cadea de valor na pesca. Participa na descarga, clasificación, manipulación e comercialización do peixe, sen olvidarnos dun oficio de grande tradición neste pobo, as redeiras. Empecé no 2006 de redeira, empecé traballando para efectos navales, hasta o 2008, que no 2008 fíxose a asociación, xuntáronse un grupo de mulleres e foron chamándonos unhas a outras, unhas non nos conocíamos e vas pasando aí dunhas a outras e fíxose a asociación. Pois nosotros traballamos as artes todas menos o arrastre, o sea, volanta, volantilla, volantón, anzuelos, palangre, nasa, fixemos de todo, menos o arrastre. O arrastre non. Aquí, por lo menos, traballan os redeiros. Pois a Cooperativa O Cantiño é unha empresa composta todo por mulleres, unha empresa que se formou no ano 1988, ten 36 anos actualmente. Na nosa plantilla hai xente de todas as edades, temos unha rapaza de 26 anos e temos persoas de 58, 60 anos. Moitas mulleres que se foron hasta a edade de jubilación traballando aquí, jubiláronse nesta empresa. E nese sitio, nese posto de traballo da muller que se xubilaba, pois entraba outra persona sempre. Tiña preferencia un familiar, se tuvera, que foi, por exemplo, o meu caso. O meu caso, eu entrei no sitio dunha tía miña que se xubilou. Conservas Faro de Burela vai unido que é a empresa principal, vale, que sería a de Lozano. Somos mayoristas de pescado fresco e compramos directamente en lonja en Burela e logo enviamos o peixe a nivel nacional e Francia. A raíz de eso, para diversificar un pouquinho a empresa e seguir o que era a tradición tanto de Burela como familiar de elaborar conservas artesanas na casa, pois creamos Conservas Faro de Burela.